Muy buenas noches, señoras y señores, y bienvenidos una noche más a Galicia Opina. Permítanme que les presente a los invitados que me acompañan esta noche. Está con nosotros la diputada del Partido Popular, señora Ángeles Díaz Pardo. Buenas noches, bienvenida. Hola, buenas noches. Con nosotros está también por el Partido Socialista de Galicia el señor Ismael Rego, también diputado de la Cámara Autonómica. Buenas noches, bienvenido. Y también está en representación del Bloque Nacionalista Galego, Carme Adán, diputada también de la Cámara Autonómica. Boas noites e benvida. Y también estará con nosotros esta noche nuestro joven redactor de la redacción de Popular Televisión, el joven periodista Manuel González. Hola Manuel, ¿qué tal? Buenas noches. Bueno, en menos de una semana, el Partido Popular y el Partido Socialista de Galicia han logrado el consenso para sacar adelante dos acuerdos: la ley que reformará la estructura de la televisión pública gallega y, sobre todo, la primera ley de disciplina presupuestada aprobada por un Parlamento en España. Esta ley será la que limite el gasto de los presupuestos autonómicos y, por tanto, será la que fije los criterios para establecer las prioridades. La sanidad es una de ellas, la que se lleva la mayor parte del presupuesto, tanto en el nivel estatal como autonómico, cerca de un 40%. La receta parece simple: no gastar más de lo que se tiene. Una de las máximas preocupaciones de los ciudadanos es la clase política. El presidente del Congreso y del Senado han tomado nota y proponen recortes en las pensiones parlamentarias, además de hacer público el patrimonio de los diputados y los senadores. Los diputados nacionalistas se han desmarcado del acuerdo político alcanzado por los socialistas y los populares en Galicia para votar la ley que impone un techo al gasto público. Vemos todos los detalles en el siguiente informe. Este martes el Parlamento gallego aprobaba la Ley de Disciplina Presupuestaria y Sostenibilidad Financiera, la norma que fija un techo de gasto en el presupuesto de la comunidad autónoma y que pretende reducir deuda cuando la economía crezca. El PP y el PSOE sumaron sus votos para sacarla adelante, con la oposición del BNG. Durante el debate del proyecto de ley, el nacionalista Fernando Blanco rechazó desde el primer momento votar a favor. El grupo del BNG reclamaba control sobre las inversiones público-privadas y criticó que la norma no mejorara la vida de los gallegos. Só hai un obxectivo, o obxectivo de déficit cero, e, polo tanto, para cumplir ese obxectivo se tomarán todas as decisións que señan necesarias. El BNG se quejó de que se subordinan los servicios públicos al déficit y se le da entrada la posibilidad de establecer copagos para evitarlo. Finalmente, el grupo de los socialistas de Galicia votó a favor del proyecto de ley, a pesar de las carencias que le encuentran. Pedían también limitar las colaboraciones público-privadas que aseguraron generan deuda en forma de compromisos de pago. Un proxecto de lei que, como o mesmo informe que acompaña esta lei nos comenta, non precisa informe do Consello Económico e Social porque non ten incidencia económica. El PSDG está convencido de que esta ley no tendrá incidencia en esta legislatura, pero la ven como una oportunidad de controlar el déficit. El Grupo Popular defiende la norma para evitar, según Pedro Puy, una bola de nieve de deuda e intereses prohibitivos para la administración autonómica. Con eso se generará además estabilidad económica para el estado de bienestar. A servidume do pago dos intereses da débeda se hai maior que o gasto no capítulo 1, é dicir, todo o que custa o pago das nóminas de todos os funcionarios estatais en todos os ministerios. La primera prueba de operatividad de esta norma la pasará en breve, cuando toque aprobar los presupuestos del próximo ejercicio. Muy bien, señora Adán, casi el 85% de la Cámara aprobó esta ley. Su partido, el Bloque Nacionalista Galego, no la ha votado. Ya vimos algunos de los motivos. ¿Nos puede ampliar cuáles son los motivos de esa negativa? Sí, efectivamente, tal e como podemos ver no vídeo, o portavoz de Economía do noso grupo parlamentar defendeu unha emenda á totalidade, fundamentalmente porque a raíz desta lei afonda nos elementos que nos levaron á crise económica que vivimos. Esta política de déficit cero, por unha banda, en momentos de crise económica non vai a permitir reactivar a economía productiva ni manter os servizos básicos, e por outra banda, cando cesan momentos de millora económica, é dicir, cando xa non estemos na crise, as limitacións que impón esta lei van a impedir efectivamente
maior crecimento económico, van a impedir unha maior dotación de servizos públicos. Entendemos que unha forma máis de pregarse as existencias dos mercados económicos e de non traballar para a cidadanía. Por lo tanto, ademais, a forma na que chegou a Cámara e a imposibilidade tamén das súas emendas parciais correspondentes nos fixeron tomar esta decisión. Señor Rego, a mí me gustaría que me explicara esa postura un tanto contradictoria, ¿no? Porque la viceportavoz de su grupo, la señora Caride, decía, ¿no?, textualmente que no tendría ninguna incidencia en esta legislatura, cosa que, bueno, que es probable, que es una cortina de humo. Sin embargo, su grupo lo apoya y, sin embargo, bueno, desde Madrid y desde Bruselas lo que están solicitando precisamente es un máximo en el gasto público. ¿Cómo entendemos esta pseudo-contradicción? Non é moi difícil de entender, porque eu creo que non hai ninguna contradicción, o que se hai é que esta lei realmente é un calco do Real Decreto aprobado polo Estado. E nós, co Real Decreto aprobado polo Estado, pois estamos de acordo, onde se fixan teitos máximos de gasto. O Parlamento de España xa fixo o teito máximo de gasto de cada orzamento, e iso que hai que facer, é o que se vai facer agora a partir da aprobación desta lei en Galicia. Esta lei non é que reduza a capacidade de endevedamento, nin que nos leve ao déficit cero. Pode levarnos ou non, en función do límite de gasto que establece o Parlamento cada anualidade orzamentaria. Por tanto, eu creo que a lei o que supón un espacio de transparencia que a través do Parlamento se vai a producir. É verdad que ten limitacións moi serias, e a principal limitación que ten é que para esta legislatura non vai a ter operatividade ninguna, xa que dice que se vai a amortizar a débeda a partir dun crecemento do 2,5%. Bueno, non é previsto, desgraciadamente, que nos próximos anos cheguemos a ese nivel de crecemento. E logo, despois, eu creo que hai un discurso falso en torno a esta lei, que é o discurso do presidente da Xunta, iso de non gastar o que non se ten. Bueno, os datos da Xunta dicen que nos 2 anos que levamos de legislatura, pois nos endebedamos en 2.339 millóns de euros. En 2 anos. Se endebedou a comunidade autónoma en 2.339 millóns de euros. Ou seja, quere dicirse que son 3,5 veces máis que o anterior goberno endebedou a comunidade autónoma nos 4 anos, que endebedou en 658 millóns de euros. Daquela, o actual presidente dicía que gastábamos o que non tiñamos. Ele agora, en 2 anos, endebedounos 3,5 veces máis e dice que non quer gastar o que non ten. Bueno, ese é o discurso que ven aí, que me parece que é un discurso o que se dice que non ten nada que ver co que se fai. Agora, nós, por que apoiamos a lei? Pois nos parece que é un avance importante que o Parlamento, cando menos cada anualidade, fixo o teito máximo de gasto, e é un objetivo tamén cara ao futuro, cando haxa índices de crecemento, tampouco non sobra que se adiquen a amortizar débeda, pero eu creo que esta lei ainda vai elevar algunha volta máis. No momento que se aproba a lei do Estado, que pareceme que haberá que adaptala novamente á lei do Estado, que será unha lei básica, lógicamente. Señora Díaz Pardo, ¿usted cree que se va a exportar el modelo al resto de las comunidades autónomas? Sí, eu creo que é inevitable. Primeiro, porque esta norma é concorde coa normativa europea e coa normativa estatal, como se dixo aquí. E despois, bueno, pois creo que o fundamental é que esta norma eleva a rango de lei a responsabilidade no gasto público. Como ben se dixo aquí, en momentos de bonanza, que efectivamente non é este momento, en momentos de bonanza solamente se vai poder, todo o que exceda de Produto Interior Bruto do 2,5% vai se ter que adicar a amortizar deuda pública, co cal se trata de, en momentos en que se pode non cargar a deuda pública para, en momentos difíciles como son os actuais, poder endebedarse e así asegurar os servicios públicos. Efectivamente, non estou de acordo en o endeudamento que se di do actual goberno. En calquera caso, a posibilidade de endeudamento ven sempre do goberno estatal. O que sí é certo é que nos encontramos agora coa obriga de ter que devolver 2.600 millóns de euros mal orzamentados no goberno anterior, que iso tamén pode evitarse con esta norma, porque obriga a facer unha previsión non só para un ano, senón para un período máis amplio de 3 anos, non? Entón, bueno, pois cando se fan os orzamentos sempre se tende a tratar de engrosar algunhas partidas que despois, se a economía non acompaña, pois pode chegar ao déficit. Manuel, por favor, tu pregunta.
Sí, la norma aprobada esta semana para Ismael Rego. La norma aprobada esta semana, el techo de gasto de los presupuestos ligado además al Producto Interior Bruto, es algo que reclaman desde distintos organismos, sea el Banco de España, desde Bruselas, incluso la agencia de cualificación Moody's. ¿Cree que se extenderá ese modelo a otras comunidades autónomas o se esperará por ese decreto del Goberno Central? No, o Real Decreto do Goberno Central xa está aprobado. Agora o que vai facer o Goberno Central é unha lei, e unha vez que se tramite esa lei, pois vai ser de aplicación ao conxunto das comunidades autónomas, que é bastante razonable, é que esa lei vai ao Consello de Política Fiscal e Financiera e que aí haxa un gran acordo en torno ao cual se establezan as grandes coordenadas da lei. Por tanto, eu creo que o obxectivo de búsqueda de estabilidade orzamentaria, eu penso que un obxectivo fundamental, eu creo que incluso con independencia de se hai ou non crisis, tamén para os tempos de bonanza, pois pode servir. Agora, isto non debe de servirnos para disfrazar unha cuestión que a veces se disfraza moitísimo. Quer dicirse que na actualidade non hai controles? Non, na actualidade hai controles. Hai interventores na administración pública que exercen controles, hai consellos de contas que exercen controles e, por tanto, non estamos facendo aquí un libre albedrío. Por exemplo, estas cifras que eu dou de endeudamento da comunidade autónoma son cifras oficiales que están contestadas non solamente na Consellería de Economía e Facenda a través da Intervención Xeral da Xunta, senón a través do Consello da Xunta, do Consello de Contas de Galicia. Por iso me extraña que a representante do Grupo Parlamentario Popular as desminta, porque me parece que non ten moito sentido que se desmintan pois cifras que son da Intervención Xeral da Xunta de Galicia e do Consello de Contas de Galicia. Por tanto, son organismos que son organismos oficiales e que non teñen como objetivo para nada manipular as cifras, que non ten ningún sentido, non? ¿Quieres responder? Sí, vamos a ver, o goberno actual solicitou a deuda que lle permitía a lei estatal. Eso está claro porque é o que marca a norma. Que ocorre? Que no período anterior todo o superávit dedicouse a incrementar o gasto corrente. Un 80% dese superávit levouse a incrementar os gastos correntes. Non se amortizou deuda nese momento. Entón, non se amortizou deuda. De feito, se se amortizase, en estes momentos estaríamos aforrando entre 300 e 400 millóns de euros que estamos pagando en xuros, que estamos pagando en intereses. E iso pódese evitar con esta norma. Señora Dani, última intervención, porque veía que movía la cabeza indicando que no estaba de acuerdo con la señora Díaz Pardo. Quería, matizar unha cosa respecto do goberno anterior, que aparte de amortizar deuda tamén creou servicios, é dicir, non é que fora en gasto corriente, que parece que é na creación de servizos para a cidadanía, unha parte importante do gasto que se fixo. Bueno, lo cierto es que tenemos esta ley ya que me imagino que sobre todo servirá para los presupuestos del próximo año. El debate de la sanidad ha llegado al Parlamento gallego después de que el propio presidente de la Xunta de Galicia avisara de que a pesar de que Galicia cumple con sus pagos, la situación se torna cada día más difícil. Las encuestas muestran que la sanidad es el servicio público más valorado por los españoles y aunque algunos estudios apuntan a que existen fuertes inercias en el gasto sanitario, la comparación con otros países de nuestro entorno muestra que dedicamos a sanidad un porcentaje de nuestro PIB relativamente bajo. A pesar de esto, últimamente se está cuestionando si es posible mantener incluso a medio o corto plazo el funcionamiento de nuestro sistema público de salud. Hay voces que proponen desde elevar el porcentaje de copago de medicinas para los empleados hasta introducir un copago para los pensionistas, propuestas que pasarían también por revisar el catálogo de medicamentos, en línea con lo que se ha hecho aquí y por ajustar el gasto de funcionamiento de los hospitales. Desde Galicia las alarmas se encendieron con unas palabras del presidente de la Xunta cuando denunció una deuda oculta en la sanidad española de 15.000 millones de euros. Ha reiterado incluso la dificultad de la Xunta para afrontar los pagos en el ámbito sanitario. En esta línea, la Xunta considera que al Gobierno de España le compete afrontar los problemas de la sanidad para buscar soluciones que permitan mantener el servicio. Precisamente esta semana el Parlamento de Galicia ha aprobado pedir a la Xunta que demande al Gobierno central la implantación en el resto de comunidades autónomas del catálogo gallego, a pesar de estar suspendido por el Tribunal Constitucional. En Galicia, los partidos de la oposición desconfían de que, como sostiene Pilar Farjas, nuestra comunidad no tenga ninguna deuda. Ayer mismo en el Parlamento, Pachi Vázquez y Núñez Feijóo se enfrentaron
argumentaban por este tema. El secretario de los socialistas acusó al presidente de encabezar desde Galicia una campaña de derribo de los populares contra el sistema público español. Núñez Feijóo defendió que nuestra comunidad no tiene deuda sanitaria en los cajones, que es la que desmantela el sistema de salud. Anunció además que este miércoles se ha convocado el Consejo Médico y Sanitario de la Comunidad para establecer, en colaboración con los profesionales del sistema, medidas que permitan garantizar la sanidad pública en Galicia. Bueno, pues el martes, creo, en el Pleno del Parlamento, el presidente de la Xunta convocó ya al Consejo Médico y Sanitario para que se reúna y se comiencen a tomar medidas para garantizar la viabilidad del sistema sanitario gallego. Señora Díaz, ¿nos puede adelantar un poco de qué medidas se trata? Es decir, ¿qué medidas podría tomar este Consejo para garantizar de aquí al futuro que la sanidad pública seguirá siendo pública en Galicia? Bueno, as medidas, pues vamos a esperar a que se reúna o Consello e dai terán que sair, non? O que sí é certo é que, bueno, pois o Partido Popular, este goberno de Galicia, pois se caracteriza por algo e por decir as cousas claras, non? Entón, pois o mismo que da lei anterior que estábamos falando, pois vamos á vanguardia do resto das comunidades, pois tamén no sistema sanitario fomos a primeira comunidade que, por lei, é dicir, normativizando, buscamos unha medida para a sostenibilidade do sistema sanitario que é o catálogo priorizado de medicamentos. Hai que decir que o sistema sanitario pois ten dificultades. A principal sangría pois ven do gasto farmacéutico, por lo tanto, aí é onde hai que poñer o énfasis nas medidas. Ese catálogo priorizado que ademais é aceptado polos médicos, polos sanitarios e tamén polos pacientes, temos que decir, xa logrou un aforro. Entón, bueno, pois a extensión do mesmo ao resto de España pois sería unha medida que axudaría ao sistema nacional. Está suspendido este catálogo, Está suspendido, sí, está suspendido en parte. Supongo que confían en que la medida en que el próximo año se pueda volver a implantar, ¿o no? Totalmente, porque ademais eu confío en que a xusticia así o diga, porque ademais se vemos en outras comunidades tamén se están tomando medidas, o que pasa é que non normativizadas, quero dicir, o País Vasco ten un catálogo de xenéricos, en Andalucía vaise á subasta de medicamentos, entón, bueno, pois aí está a dificultade. E a verdade é que o que me gustaría é que a ministra, neste momento hai un sistema que son as interterritoriais, o Consello Interterritorial, e que aí todas as comunidades tomarán decisións sobre a sostenibilidade do sistema sanitario. Para el Bloque Nacionalista Galego, la convocatoria de este Consejo supone un hecho positivo en el sentido de que se va de alguna manera a pactar con los agentes del sector las posibles medidas que se deban tomar. Quería comenzar diciendo que, en primer lugar, non entendemos que o señor Núñez Feijóo faga unhas declaracións tan, dende o punto de vista que ele é o presidente de Galicia, tan irresponsables, porque o que está transmitindo a cidadanía galega é a posibilidade de que non sexa sostible a sanidade pública, é dicir, esa política de canto peor, millor, non a entendemos de ninguna forma. É dicir, eu creo que unha cousa é dicir, bueno, existen dificultades, estamos en un momento de crise, de feito, como ben é coñecido, o Bloque Nacionalista Galego apoiou o catálogo de medicamentos como unha medida efectivamente para traballar cara a eficacia do sistema, pero tamén denunciamos moi claro que o Goberno neste momento está adoptando medidas que vai a encarecer moito a sanidade, como é a construción privada dos hospitais. Esa privatización da sanidade, ese facer da sanidade pública un negocio, vai a ser a longo plazo moi perjudicial porque, efectivamente, por un lado, non está sometido a esta lei da que falábamos antes. A lei pode maquillar estas inversións público-privadas, nos todos esos cartos que vamos a pagar a través dos capítulos de gasto corrente, a construción de hospitais, non están suxeitas a esta lei, que é un dos aspectos polos cales tamén o Bloque Nacionalista votou en contra, e por outra banda van a agravar
a situación da sanidade pública, a construción a través de capital privado dos hospitais. Por lo tanto, creemos que o que deberíamos era, efectivamente, levar a ese Consello, que foi unha medida propagandística máis a que nos habitúa o señor Núñez Feijóo nas súas preguntas ao presidente dos mércores, levar cal é a folla de ruta. É dicir, se el efectivamente é capaz de decir diante de toda Galiza que a sanidade está en absoluto perigo, o cal pode causar alarma ou ir preparando, non? Ir preparando para copagos ou calquera cousa que se este plantexando, evidentemente chegará con unha folla de ruta de que cuestións van a plantexar para chegar a un acordo. Señor Rego, ¿usted también cree, como el Bloque Nacionalista Galego, que el Partido Popular está haciendo una política alarmista, digamos? Sin embargo, curiosamente, bueno, hay datos reales, quiero decir, en Cataluña se están recortando quirófanos, ¿no? Bueno, pero é que, vamos a ver, este tema é moi antigo, xa non é da hora, nin ten nada que ver coa crisis. A estrategia da dereita en España, dunha parte importante da dereita, está moi ligada a establecer que os dereitos dos ciudadanos deben de estar moi ligados aos negocios. E claro, aquí está se dando unha volta de tuerca aproveitando a crisis económica. Ahora, que é a disculpa perfecta? A crisis económica. Por exemplo, en España temos o mellor modelo sanitario do mundo. Iso parece que o recoñece casi todos. Bueno, pero temos tamén o modelo máis barato. Por exemplo, da Europa 17, o modelo sanitario español é o que ten menos custo, é o que costa menos por habitante. Por tanto, a que ven toda esta cuestión de que non é sustentable, que non se pode soster xustamente en momentos de crisis? Quen dice isto? Pois dice isto un señor que nos tempos de Romai Beccaría como conselleiro de Sanidade en Galicia, con Fraga Ibarra de presidente, foi inventor das fundacións sanitarias, que empezaron a privatización da sanidade en Galicia e que nos costaron a todos os gallegos para sacalas da quiebra na que estaban emitidas 16 anos despois 2.300 millóns de euros a todos os galegos dos nosos impostos. Felizmente foron desmontadas e hoxe non existen, pero persiste a idea de que a sanidade é moi boa para o negocio, é moi apetitosa. Bueno, iso que ten como consecuencias que habría unha sanidade dual, unha sanidade para as persoas, para as clases pudientes, e habría outra, como había antes, que non sería, esa para as clases pudientes non sería universal, pero sí habría outra que estaría moi ligada á beneficencia. Bueno, eso, desde logo, nosotros non o queremos. E creemos, ademais, que é unha auténtica falacia eso de dicir que o sistema sanitario español non é sostible. Primeiro, hai que mellorar e optimizar moitísima gestión, porque pola Consellería de Sanidade en Galicia, hoxe en día, corren demasiados chorros de incompetencia. E, por lo tanto, eu creo que hai que mellorar a capacidade de xestión. E, en segundo lugar, pois habrá que abaratar custos, se fai falta inyectarle máis recursos, que sí, aínda que nada máis que sexa... E como se abaratan esos custos? Pois como se van a adaptar, vamos a ver. Aínda que nada máis que sexa para acercala ao custo que ten na media europea, pois teremos que inyectarlle máis recursos e habrá que abaratalos de outros sitios. E seguramente que se facemos unha reorganización administrativa no país, igual atopamos recursos para todo eso. Por exemplo, suprimir as diputacións provinciales. Igual nos dá recursos para facer todo eso, ou a mellor invertindo algo menos en carreteras, porque é preferible manter... Eso es lo que planteaba su antiguo secretario general hoy mismo, ¿no? La desaparición inmediata, decía Felipe González hoy, de las diputaciones provinciales. Permítame que le dé unha demanda histórica do Bloque Nacionalista Galego. Estou encantada de escoitar que o Partido Socialista se canta perfectamente por esta vía. Felipe González siempre que interviene causa revuelo, evidentemente, nunca pasa inadvertido. Señora Díaz Pardo, le cedo la palabra y le retomo la pregunta, bueno, la afirmación que hacía el señor Rego. Es decir, ¿el Partido Popular está por esa política sanitaria dual, que entiendo que es media privada para los ricos y pública para los pobres? Es brutalmente dicho, digamos. A ver, totalmente incerto. Se algo creo que se está a facer e además se está a visualizar a loita da Consellería de Sanidade con todas as medidas, falamos do catálogo, falamos de compras, falamos de todas esas medidas que fai a Consellería para lograr aforro para a sostenibilidade do sistema. Decir que se é alarmista, eu creo que poñerse de costas á realidade e de costas pois ás noticias que non só se xeneran aquí en Galicia. Falábamos antes de Cataluña.
Ben, pois frente á situación de Cataluña, en donde se están cerrando quirófanos e camas de hospitais, pois aquí púxose a funcionar o Hospital de Lugo, vanse facer o Hospital de Pontevedra, o Hospital de Vigo, ampliar o Hospital de Coruña. Esa é realmente a loita por un sistema sanitario universal e público. Pero temos que decir a verdade. Hai un costo de ese sistema que temos que lograr abaratar, fundamentalmente no gasto farmacéutico. E, además, Galicia, temos que ver a poboación que temos, unha poboación envellecida, polimedicada, crónica, en que o gasto farmacéutico é maior. Por tanto, temos que buscar medidas para manter ese servicio público que, ademais de ser o máis valorado, é o máis necesario para a cidadanía. E, na medida do posible, poder incrementar a oferta. E aí está, venme agora a memoria, a vacuna do neumococo, que era unha demanda de fai moito tempo, e en este momento de dificultade cando se puido implantar. Por lo tanto, a loita está clara, pois nos gustaría en isto ter o apoio dos outros grupos. Tu pregunta, Manuel, por favor, sobre este tema. Vale, ahora la pregunta va para la señora Díaz. En los últimos días ha crecido la alarma social sobre el mantenimiento de la sanidad, incluso por las declaraciones del presidente de la Xunta. Sin embargo, Núñez Feijóo ha dicho también que la sanidad seguirá siendo pública mientras esté en el cargo. ¿Cree que cabrían fórmulas mixtas para algunos servicios sanitarios sin privatizar su gestión? Bueno, non hai discusión ninguna sobre que o sistema sanitario sexa público 100%. Concertos con entidades privadas houbo sempre e mantéñense agora, non máis dos que había antes. Dende logo, a discusión é só e únicamente a sostenibilidade do sistema sanitario, entendendo como público e universal. Pasa que aquí hai unha cuestión que eu penso que convinte aclarar, porque é verdade o que dice o presidente, que vai a seguir, mentre que se llega sendo presidente, vai haber unha sanidade pública que lo garantiza. O que ocorre é que levan anunciando 2 anos 2 hospitales novos, o de Vigo e o de Pontevedra, eso sí, anunciando, porque dai non pasaron, e os 2, curiosamente, os construye a iniciativa privada. O sea, o presidente dice unha cousa e fai xustamente a contraria. Ese é o peligro de todo isto, porque non se trata de que o presidente diga e garantice, non, non. O problema é que o presidente dice unha cousa e fai a contraria. Os 2 hospitales que tomaron a decisión de facer, o de Pontevedra e o de Vigo, os vai a facer a iniciativa privada. Por tanto, aí empeza o inicio do negocio sobre un dereito. Por tanto, a dereita sempre prioriza o negocio por enriba do dereito, e aquí é moi peligroso para a sanidade, porque é un servicio básico para a propia ciudadanía, e nós con isto sí que non estamos de acordo en outras cousas, porque entendemos que o sistema é sostible, e se non fora sostible, deberíamos de cando menos consultarlles aos ciudadanos se estarían dispostos, que eu creo que sí, por aportar un pouco máis para manter ese sistema. Porque eu creo que hai que optimizalo, hai que racionalizar o gasto, eso sí, melloralo, para que seña máis rendible posible os recursos que aí se invirten e reducir todo o que se poida en recursos para abaratar custos, pero iso non debe de ser a costa de limitar dereitos como o famoso catálogo, que, por certo, o catálogo do que tanto se fala, que sigue en aplicación, porque é verdade que o goberno actual seguiu aplicando con independencia do que dixera o Tribunal Constitucional, os médicos na consulta teñen que aplicalo, porque as claves no ordenador non se lles cambiaron, e, a pesar de aplicalo, aplicando xustamente a medida que adotou a ministra de Sanidade, que foi o abaratamento dos medicamentos, Galicia, con catálogo, reduceu menos o gasto sanitario que a media das comunidades autónomas de España sin catálogo. Señora Dan, unha última opinión, por favor. Eu quería engadir algo a respecto desto público-privado, porque eu creo que sí que é un tema fundamental para a sanidade. É dicir, dende Vigo, tamén dende Pontevedra, pero en Vigo atopábamos que estaba planificado un hospital con capital público a través de, bueno, pues de os orzamentos propios da Xunta de Galiza. Agora ese hospital vai a ser con capital privado. Eso é unha realidade, é absolutamente innegable, pero o problema é que este que é un modelo inventado aquí, un modelo que xa existe en Madrid ou en Valencia ou que xa existe en Inglaterra, está comprobado que sale máis caro
máis caro a longo plazo, a 20 anos, aos contribuintes, aos nenos que hoxe son pequenos, pagarán ese hospital dentro de 20-25 anos e o seguirán pagando, bueno, pois, ademais, con unha sanidade que estará, digamos, de alguna forma chantaseada por esas empresas privadas que prestarán ou non o servicio en función de que o sistema sanitario lles pague o canon que queren por a súa utilización. Por lo tanto, eu creo que un erro abrir a porta a esta privatización encuberta dos hospitais. O Hospital de Vigo, que tantas veces se di que está construíndose, bueno, todavía non hai nada, porque os terreos están todavía ermos, todavía non hai nada, pero o certo é que será todo o sur da provincia de Pontevedra pois un pouco o buque insignia da privatización da sanidade pública en Galiza. Señora Díaz Pardo, última intervención. Sí, sistema de financiación público-privado. Decir que as prestacións sanitarias van a estar sempre rexidas polos Sergas. Se ahora mismo vamos a un hospital, vemos que o servicio de limpieza está externalizado, que o servicio de cociña está externalizado. É exactamente o que vai ocurrir nos novos hospitais, en donde se vai a empezar a pagar cando o hospital este entregado. É a maneira de conseguir ahora a construción non só deses hospitais, senón deses centros de saúde. Por certo, sistema que o ministro, señor Blanco, tamén utiliza para a construción do AVE a Galicia, por tanto, non vamos a demonizalo. É dicir unha cousa, dende logo, o Partido Popular, antes de pedirlle un esforzo máis aos cidadáns para que aporten un pouquiño máis para a sanidade, o que vai tratar, ao mellor, é de disminuir os ingresos das industrias farmacéuticas a través de ese catálogo ao que algúns se opoñen. Bueno, yo creo que el debate está abierto, más vigente que nunca. Seguramente plantearemos incluso la posibilidad que planteaba ahora mismo el señor Rego, no sé si es la posibilidad de una consulta popular a la ciudadanía. Me temo que en los próximos meses seguiremos hablando de este tema. Pero, ¿quieren saber ustedes cuál es el patrimonio de José Blanco o el de Soraya Sáenz de Santamaría? Pues bien, esa es una de las medidas que propone el presidente del Congreso de los Diputados, José Bono, para aportar transparencia a las cuentas de los diputados y también para mejorar de alguna manera la imagen que tienen los políticos entre los ciudadanos. Todos los ciudadanos podrán conocer desde septiembre los bienes patrimoniales y las rentas de los diputados y senadores que se publicarán en las páginas web del Congreso y del Senado. Además, estos últimos no podrán percibir ingresos por ningún otro trabajo durante su mandato ni recibir ninguna pensión derivada de su actividad como parlamentarios, al margen de las propias del régimen general de la Seguridad Social. Estas novedades figuran dentro de las propuestas que el presidente del Congreso, José Bono, y el del Senado, Javier Rojo, han trasladado a los grupos políticos, con el único propósito de adoptar medidas que modifiquen a la baja los privilegios de senadores y diputados y que muestren a todos los ciudadanos una situación de transparencia. Sin duda, la propuesta que tendrá una plasmación más rápida será la transparencia sobre los bienes de los parlamentarios. La idea de ambas mesas es que se realice mediante una reforma exprés de la Ley Orgánica de Régimen Electoral General durante las próximas semanas. De esta manera, los patrimonios estarían a disposición del público a partir de septiembre. Sin embargo, si algo resultará más complicado para los diputados, será el cambio de criterio de las actividades que a partir de ahora serán consideradas incompatibles con la tarea parlamentaria. Lo serán todas aquellas que generen una retribución mediante sueldo, salarios, arancel u honorarios. La modificación del régimen de pensiones ocupa la tercera parte de la propuesta, en la que los presidentes de las cámaras abogan por eliminar los complementos de pensión que reciben los parlamentarios que a la hora de la jubilación no tienen derecho a la pensión máxima. Bono y Rojo quieren que se siga el ejemplo y que las medidas vinculadas a la transparencia se extiendan al resto de administraciones autonómicas y municipales. Sería bueno que los bienes, los patrimonios de todos los cargos públicos tuviesen el mismo nivel de publicidad que nosotros proponemos para diputados y para senadores. Las respuestas por parte de los grupos políticos no se han hecho esperar. Tanto socialistas como populares apoyan las medidas tomadas por los presidentes de las cámaras. Sin embargo, el portavoz del PNV en el Senado, Iñaki Anasagasti, asegura que su partido se muestra contrario a estas propuestas, alegando que con ellas se da la imagen de que la política es un chollo y apunta que es una reforma hecha deprisa y corriendo.
A pesar de esto, José Bono afirma que existe unanimidad entre los partidos para aprobar estas medidas. Bueno, pues no sé cómo perciben ustedes la propuesta de José Bono. Entiendo que en Galicia ustedes como diputados no perciben pensiones complementarias, pero el tema concretamente de la publicación del patrimonio, ¿qué les parece? ¿Es útil? ¿Sirve para algo? En primer lugar, eu sí que quería comentar a postura do Bloque Nacionalista Galego no Parlamento e no Senado, porque esa lle foi transmitido por carta inmediatamente a respecto cando nos chegou esta proposta, afondando un pouco nesa idea. Dende logo, o Bloque Nacionalista Galego considera importante que se acabe con esa pensión parlamentaria, tamén recoñecendo que no seu momento foi pensada para os políticos que na transición viviran épocas nas cales non puderan cotizar a Seguridade Social, non? Tivo un motivo de ser, este é un momento de crise e efectivamente hai que aplicar este tipo de medidas. Dende logo que tamén lle transmitimos aos presidentes das cámaras a necesidade de afondar en ese réximen de incompatibilidades, sobre todo para cuestións que eu creo que a cidadanía ve moi clara, como é o réximen dos expresidentes do goberno, para que sea máis difícil o seu acceso a consellos de dirección de empresas que poda dar esa sensación de estar no público e no privado, esa porta xiratoria para a cal o BNG sempre estivo en contra. E, dende logo, que nós estamos completamente a favor do réxime de transparencia tanto da retribución como do patrimonio. Que se publicara en la página del Parlamento de Galicia. Evidentemente, sin ningún problema, todo o contrario. Non temos nada que ocultar. De feito, creemos que además que se dé a imaxe á cidadanía de dúas cuestións. Primeiro, que as persoas que nun momento determinado nos dedicamos á política, evidentemente temos que ter un sueldo para a nosa actividade, porque hai moitos que chegamos á política, evidentemente non temos ni patrimonio, ni ninguna, como fixeron históricamente outro tipo de políticos, e entón os sueldos que se marquen, que se fixen, que evidentemente os coñeza a cidadanía e que sexan transparentes, e que tamén sexa transparente o noso patrimonio, o que se tiña antes de actividade política, durante, despois. Eu creo que hai que intentar eliminar calquer tipo de suspicacia que exista por parte da cidadanía. Non somos representantes públicos, as persoas que nos votaron e as que non nos votaron, evidentemente, teñen todo o dereito de coñecer exactamente cal é o noso patrimonio, pero tamén tampouco me gustaría que se fixera demagoxia con estos temas. Es decir, en este momento a xente é certo que o está pasando moi mal, estamos en un momento dunha crise importante, pero eu tamén quero deixar claro que considero que todos aqueles e aquelas que nos dedicamos a política en xeral somos persoas honestas, que consideramos que estamos facendo o noso traballo o mellor que podemos ou que sabemos, e que, polo tanto, ás veces esta a veces demonización excesiva da política pode non acabar sendo boa para toda a sociedade. ¿Usted, señor Rego, está tamén a favor de que sean públicos vuestros bienes? Sí, non me establecía ningún problema, máis no Parlamento de Galicia están a declaración de bens de todos os diputados e todas as diputadas da Cámara, como hai no Parlamento Español e como habrá nos concellos, nos distintos concellos, o sea que é algo que xa está. Cando un vai a un ayuntamento, pois ten que facer a súa declaración de bens, cando vai ao Parlamento exactamente igual. Eu estou na Comisión de Estatuto de Deputado, non me consta que haxa ningún diputado que non teña feita a súa declaración de bens. Solamente falta transparentala. Transparentala quere dicir que está nun sobre pechado e lacrado que solamente se abre por indicación ou con autorización da Mesa do Parlamento ou da Comisión de Estatuto de Deputado en función de que haxa algún problema con algún diputado ou diputada pero aquí concreto, aquí la medida tiene una connotación pública. Facelas públicas todas. Claro. Bueno, pues tampouco me opoño a ese tema, sempre cando non supoña demonizar ou establecer sombras de alguna maneira, desconfianza sobre a honorabilidade das persoas, porque me parece que isso é bastante complicado. Porque se iso se establece solamente para a clase política, en concreto agora estase falando dos diputados e diputadas, pois eu creo que hai que ir un pouco máis longe. Por que non os presidentes dos grandes bancos? Claro, porque administran recursos que
afectan moito a vida tamén de todos os ciudadanos, igual tampouco estaría mal. Ou os das grandes empresas a veces, non? Las grandes empresas no esconden su interés de tener beneficio, quiero decir, ese es su objetivo, ¿no? Sí, no, claro, pero se o explican, casi estaría mellor, porque teñen unha relación moi directa coa administración pública tamén. Pero bueno, calqueira caso, eu son absolutamente favorable a que o dos diputados e diputadas e o todos os cargos públicos, todas aquelas persoas que gestionan recursos públicos se faigan. Ahora ben, hai outro tema que é o tema das pensións, o que se chama o famoso complemento das pensións, que puidera parecer que isto é algo para que os diputados se xubilen despois de que levan 11 anos, un rapaz entra con 20 anos no Parlamento e con 11 anos xa se pode xubilar. Iso non ten nada que ver coa realidade. Hai un complemento de pensións que compensa a xubilación máxima cando un chega á edade de xubilación sempre cando teña os anos suficientes cotizados. Bueno, isto hai que dicir con claridade e que tamén con algunha rotundidade, porque as cousas hai que falarlas todas, é que 2.991 diputados e diputadas que houve no Parlamento Español ao longo de toda a democracia solamente lles foi necesario acollerse a este complemento a 198. Serán moitos ou serán poucos, pero son 198 de 1991. Os outros non lles fixo parada porque xa na súa profesión tiñan dereito á xubilación máxima. Deses 198, 80, cando menos, son persoas que veñen do exilio, son persoas que veñen moitos que tiveron na prisión e que non puideron pagar as súas cuotas á Seguridade Social e que habría que dotalos dunha pensión. Hai persoas, nombres moi concretos que non merece a pena poñer, pero eu creo que non parece que seña iso excesivo, nin que deso se pode facer un gran mundo como está facendo, como se os diputados tiveran unha gran cuestión co complemento de pensións e como se todos se acolleran a él. Convén deixar claro que os ciudadanos sepan que 2.991, 198. Bueno, es una propuesta que viene del propio presidente del Congreso de Diputados, de José Bono. Su opinión, señora Díaz Pardo, sobre esto. Bueno, pois casi que estou de acordo cos menos mal, por unha vez. Sí. A ver, por un lado, decir efectivamente que esas medidas que se adoptaron, esos privilexios que se adoptaron no seu momento, bueno, pois hai que ver o contexto histórico en que se adoptaron e o mellor, bueno, pois agora que xa levamos moito tempo con este régimen dentro da democracia, pois o mellor é o momento de revisalo, non é o mismo dedicarse á política nestes momentos que nos comenzos cando se fixaron eses privilexios. E respecto á publicidade do patrimonio, pois decir que en principio a postura do Partido Popular xa quedou clara, pero tamén recalcar que realmente xa era público, quero decir, era público todos os cargos públicos representativos, pois tiñamos tanto nos concellos como no Parlamento como no Congreso a obriga no momento en que accedes ao mesmo facer unha declaración do teu patrimonio e no momento en que te marchas tamén facer esa declaración en donde se pode ver ese incremento do mesmo. Ben, en cuestión, como está o compañeiro Ismael na comisión do deputado, se houbera calquera sospeita de algún compañeiro de que poidera haber un incremento non xustificado, pois aí se podería investigar. Hai unha cuestión que a mí me gustaría deixar encima da mesa, non é o meu caso, que o meu patrimonio eu diría que é máis ben escaso, pois non teño ningún problema en facer publicidade. Pero si pode haber compañeiros que teñan un patrimonio importante ben heredado ou ben conseguido. Pode haber algún problema de seguridade coa publicidade dese patrimonio? Bueno, sí, es abierto a otro debate, ¿no? Es decir, no sé en qué medida también puede afectar la privacidad de cada quien, ¿no? Manuel, tu última pregunta con respecto a esto. Sí, ahora para la señora Carmedán, esta publicidad del patrimonio, hacer público el patrimonio, ¿cree que se queda en una medida para mejorar la imagen frente a la opinión pública o que realmente podría tener un impacto en el comportamiento de los diputados, sobre todo en relación con otras ocupaciones que puedan tener? Eu creo que esa casi está contestada, porque efectivamente calquer cargo público, xa o explicaron perfectamente, bueno, pues os compañeros que me precederon, os organismos que teñen que ter coñecemento de cal era o seu patrimonio cando inicia a súa actividade política e cal é o seu patrimonio cando abandona esa actividade política, eso estaba moi ben recollido, non?
Entón, eu creo que esta medida é máis para toda esa xente que ten como baixo sospeita a clase política, denominada clase política, que realmente son as persoas que se dedican a actividade política. A palabra de clase sona francamente extraña. Eu creo que vivimos un momento, además vemos por as enquisas sociolóxicas, no cal as persoas que nos dedicamos á política non estamos ben consideradas. Eso está aí encima da mesa, é evidente, non? Isto parece, eu creo que máis ben un parche, porque eu creo que a consideración non é tanto polo noso patrimonio, que no meu caso comparto igual que decía anteriormente a vocera do Partido Popular, é máis ben escaso e máis ben hipotecado, é dicir, non é exactamente por esas cuestións, sino por unha especie de opinión generalizada de que somos un problema, non estamos dando solucións, e eu creo que justamente aí é onde sí que temos que ter un debate sereno, igual facer pedagogía política. Dende logo que dende a esquerda eu creo que debemos asumir ese reto, é dicir, nos estamos unha actividade efectivamente de éxito voluntario, porque creemos en esa actividade, porque nos comprometemos coa cidadanía e porque temos unhas determinados deberes cara a esa cidadanía. Pero tamén é certo que nesta crise económica moitos dos asentes que máis influíron, antes se facía referencia a algúns, as persoas que traballan nas grandes financieras, nos bancos, non están sometidos a ese régimen de sospeita. Eu creo que a sospeita non é boa, é moito mellor a confianza. Pero tampouco tienen buena imagen, los banqueros tampouco tienen buena imagen, ¿no? Entre la ciudadanía. Pero o problema non é instaurar a sospeita para todo o mundo, sino instaurar a confianza. Igual o que hai que restaurar son as pontes de confianza, é dicir, efectivamente, se atopamos un político ou unha política, evidentemente, que é corrupto, aí sí que debe actuar a xustiza e debemos ser absolutamente intransixentes se efectivamente hai un enriquecemento a través do cargo. Cando se permite que esa lógica avance e cando, digamos, afecta a todas as persoas que nos dedicamos á política. Eu creo que debemos ser contundentes, absolutamente contundentes das organizacións políticas. O Benega, eu xa o dixen antes, a respecto deste tema sempre foi moi claro, transparencia total. Si isto é un pequeno chanzo para recuperar a imaxen ou a confianza, adiante, bienvenida sea, pero tamén é verdade que non se utilice como unha fórmula de botar como máis gasolina a unha imaxen creada, que además demonizar, solamente un segundo, demonizar aos políticos igual interesa que a eses que teñen máis intereses económicos estén, digamos, máis a salvo neste momento. Creo que o noso deber como políticos e políticas é, de logo, que ser rigurosos, pero tamén exixir que se sexa con todos os asentes económicos e sociais que nos levaron á crise económica que estamos vivindo neste momento. Señor Rego, 30 segundos. Introducía aquí un tema moi interesante na pregunta, que era o tema das incompatibilidades, que non falamos del, e eu creo que o réximen de incompatibilidades é importantísimo tamén este tema. Eu creo que en Galicia estamos en condicións de exportar un modelo de incompatibilidade dos diputados galegos que temos incompatibilidade absoluta. O diputado galego que se adique en exclusiva, o sea, que colla dedicación exclusiva á Cámara, a incompatibilidade é absoluta, con calqueira outra actividade, que eu penso que eso non pasa en ningún Parlamento de España, non sei se no Parlamento Español, me parece que no Parlamento Español están falando ahora deso, pero aí en Galicia penso que dimos pasos importantes na última modificación que se deu do Regulamento da Cámara, que, por certo, eu penso que estas medidas habría que facelas ao inicio da legislatura e ao amparo do Regulamento de cada Cámara. Muy bien, pues seguimos entonces dando el ejemplo. Muy bien, nos queda muy poco tiempo y le damos paso pues a nuestra sección La Calle Opina. Estos son los testimonios que hemos recogido en la calle esta semana. A pesar de la violencia de los últimos días propiciada por los indignados catalanes y el acoso al alcalde de Madrid, Ruiz Gallardón, en Galicia no se han producido incidentes violentos y ya en Lugo incluso se ha levantado la acampada. Seguramente por eso la opinión general de la ciudadanía es favorable o al menos complaciente con los indignados gallegos. Paréceme ben. Paréceme que están solicitando unha serie de cousas que todos queremos. Hombre, me parece bastante justo, por su parte y por todo lo que lo están haciendo. Fenomenal, me parece muy bien, me uniría a ellos. Sí, me parece bien, me parece lógico. Me parece bastante bien, o sea, que reivindiquen pues, mejoras para la situación que hay actual
de la clase política, entonces lo que sí echo de menos pues que hubiera muchísima más gente en lo que es la manifestación. Donde sí hay consenso entre los consultados es que la fórmula de la ocupación de las plazas tiene un límite y que la acampada pierde fuelle a medida que pasan los días y en lugar de ganar adeptos, genera molestias. Muchos de los entrevistados consideran que el movimiento debe continuar, pero nadie tiene claro qué fórmula organizativa darle. A mí particularmente me parece que ya han hecho escuchar su voz y ahora que se organicen en otro tipo de movimientos. Deben dejar las plazas, deben dejar España y deben marcharse a otro sitio porque aquí no tienen cabida. Yo creo que debería mantenerse de forma indefinida porque tienen razón. La opción de que el movimiento 15M se pueda convertir en un partido político no convence demasiado. Unos porque están convencidos de que el valor del movimiento es precisamente su carácter asambleario y otros porque temen que pasar a ser una organización sea la puerta de entrada a convertirse en lo que el propio movimiento ha identificado como el culpable de todos los males, los partidos y la clase política. Lo mejor sería formar un partido político, que sería legal y sería, bueno, lo han formado Bildu, imagínate tú, cómo lo pueden formar ellos, mucho mejor, ¿no? ¿Cómo se van a constituir unas personas que la democracia para ellos no existe? Solo existe ellos para ellos y los demás. Los demás no existimos absolutamente para nada. Bueno, la prueba está en que, según algún sondeo que se ha hecho, si se presentasen a las elecciones, iban a arrastrar muchos votos. Retomamos entonces la valoración de lo que ha sucedido estos días. ¿Ustedes no tienen la impresión de que el movimiento se ha ido perdiendo su legitimidad, con los actos violentos que se han producido, sobre todo en Cataluña? Señora Dani. É unha pregunta difícil, imos a comenzar por aí, porque efectivamente o movimento responde a un estado psicolóxico de indignación, como eles mesmos se denominan. É dicir, hai a crise económica produce unha fractura social, as diferencias entre as persoas que máis teñen e as que menos teñen está cada vez aumentou exponencialmente nos últimos 10 anos, unha xuventude moi formada e con moitas dificultades para topar un traballo, e, polo tanto, ese sentimento, efectivamente, é canalizado a través, tanto da lectura do famoso libro de Hessel, de Indignados, e, moi legítimamente, mostran o seu descontento e a necesidade de que se cambien medidas, de que non estemos absolutamente aseonllados aos mercados e que entendamos dunha forma diferente a sociedade. Tamén é certo que artellar un movimento que en sí mesmo é dinámico é moi complexo e é moi difícil, non? E iso eu creo que o que estamos vendo estes días, cara onde imos. Eu quero recoller que leín moi atentamente, evidentemente xa fai unhas semanas, o libro de Hessel, e acaba cun capítulo na apelación á non violencia, justamente toda a súa reflexión sobre como estamos, que valores democráticos se perderon nos últimos anos, como o individualismo desta sociedade na que vivimos, efectivamente, é tal vez un dos causantes da situación de descrédito da política, porque, claro, vivimos entre ese hedonismo fácil e sincero da sociedade mercantil. Usted está planteando que hay realmente un liderazgo de alguien en ese movimiento, ¿no? No, creo que no, no parece realmente que lo haya, ¿no? Es decir, hai un texto que se lee, que efectivamente sí que produce esa sensación, e despois unhas dinámicas sociales que levan efectivamente, isto non é novo, existen movimentos anteriores que teñen vivido eso, a xente nova busca formas de expresión e teñen que ser vanguarda. Eu creo que eso é positivo, que sean vanguarda e que digan, hai que buscar alternativas. Que ocorre? Claro, cal é a alternativa á democracia representativa? Es un debate aberto. Pensemos que estamos nas cotas de democracia, históricamente, nas cotas de democracia representativa máis altas. Podemos entender a sensación da xente moza
de fraude. Pero perdone que le interrumpa, ¿no les parece que se ha producido como un efecto contrario? Quiero decir que hoy por hoy muchos ciudadanos quieren defender a los parlamentos autonómicos, es decir, las reglas democráticas y las instituciones democráticas, es decir, que el efecto finalmente, después de ver lo que hemos visto en Cataluña o en Valencia, o incluso aquí, en mucho menor medida, evidentemente, en la propia Xunta de Galicia, y usted misma protagonizó ayer un altercado en el Parlamento gallego. Bueno, creo que eu non o protagonicé, creo que máis ben lo sufrín. Usted lo sufrió, evidentemente, pero ¿no cree usted que esto lo que hace es lo contrario de lo que pretenden precisamente los indignados? Eu lle dixen claramente a persoa que me increpaba, eu non son unha corrupta, e teño claro que teño ao lado moitos compañeros e compañeras da miña organización e de outras que non o son. Entón, o problema é, en este momento, para min, como eu vexo o movimento de 15M, sin ser evidentemente unha experta en ele, simplemente os leín, os seguín, claro, é que unha cousa é estar en contra do sistema, pero claro, o sistema ten unhas reglas marcadas, se a rompemos completamente a baralla, desde onde se xoga. É dicir, eu creo e reivindico, desde logo, que non todos os políticos e as políticas para nada somos iguais e que efectivamente igual o que temos é que, utilizar esa inspiración ou este momento para pensar cousas e se estamos en unha encrucillada, repensalas. Para usted, señor Rego, es una desilusión. Quiero decir, este aire de frescura que muchos dicen que llegó en su momento, al fin la juventud se queja, protesta, ¿ha sido una desilusión finalmente? Faríamos moi mal todos, desde logo os políticos faríamos lo pésimo, si tentáramos matar criminalizando ese aire de frescura que chegou. O aire de frescura está aí, e o que ocurre é que se nos empeñamos en criminalizalo por accións que se produciron, que son absolutamente lamentables, e por algúns posicionamentos que, lóxicamente, non son asumibles baixo ningún concepto. O sea, España é un Estado democrático, e, por lo tanto, a democracia participativa, a democracia representativa, pois non pode ser sustituída por a democracia, diría eu, asamblearia, que non funcionou en ningún sitio, nin parece que vai a funcionar aquí. Por lo tanto, eu creo que aí hai cuestións nas que seguramente son moi asumibles por as forzas políticas e faríamos ben deixarnos contaminar por ese movimento, pero tamén o propio movimento eu penso que faría ben tentar buscando unha salida que establecese como vínculo de contaminación hacia as forzas políticas, e non hai mellor forma de contaminar que participando activamente na vida política do país. Eu penso que o movimento está moi ben, o toque de atención está moi ben, pero agora hai que vehiculizalo hacia unha participación activa. Eu creo que a democracia española ten canles, eu penso que dá abondo para que se poida producir unha participación activa con todos os vínculos democráticos que existen. E aqueles que seja preciso reformar, mellorar ou optimizar, pois debemos de ser sensibles a que sexa así. A mí me parece tan negativo tentar criminalizalos por algúns feitos que se produciron, que eu penso que debemos de desterrar da vida política do país e da vida social tamén, que me parece que non teñen cabida nunha democracia como a española, que é unha democracia moderna, e tamén faríamos moi pouco útiles pois non atendendo esa aportación de frescura que trouxeron no seu día. Muy bien, señora Díaz Pardo, su última valoración sobre esto, porque además, su partido también, el alcalde de Madrid ha sufrido los improperios y los abucheos y un acoso directamente en su propio domicilio, ¿no? Bueno, creo que a maior parte da xente estará conmigo en que, dende logo, non pode haber outra postura que a de condena destas últimas actuacións. Este movimento, que sí foi fresco no seu momento, ao que se sumou non só a xuventude era a que estaba ali, pero que se veía a apoio de xente, eu creo que desesperada neste momento difícil, non? Entón, pois tiña o apoio de distintos estratos sociais, de distintos estratos de idade, en unhas reivindicacións que, polo amplias que eran, eu creo que, ademais, todos podíamos estar de acordo con elas, non? Pero está degenerando. Eu estou segura que por determinados grupos, pero está degenerando en violencia. Entón, pois eso, hai que cortalo xa de raíz. É dicir, non podemos estar tolerando estas actividades violentas que ademais están atacando as institucións democráticas. Creo que todos nos quedamos
co bon, coa frescura, coas ideas, coas reclamacións, coas demandas do momento inicial, pero que ahora temos que criticar no que está degenerando. Muchas gracias, señora Adán, por su participación y por sus ideas y reflexiones. Gracias, señora Díaz Pardo, encantada de tenerla con nosotros también. Gracias a y vos. señor Ismael Rego, como siempre, muchas gracias. Gracias también a ti, Manuel, por estar aquí. Y a todos ustedes, por supuesto, les agradezco que nos hayan seguido durante esta hora de debate. No se vayan, porque ya saben que seguimos debatiendo sobre la actualidad nacional, gallega, nacional e internacional, con otros invitados y con otros puntos de vista. Hasta ahora mismo.